Estes viños acadaron os 22 premios concedidos na segunda Cata Patrimonio Ribeira Sacra. Nesta edición do concurso participaron 110 viños de 49 adegas. Parecía moi difícil igualar o número de adegas participantes e de viños participantes na primeira edición, que nos parecera moi sorprendente, realmente mantivos en as 110 viños. A iniciativa xurdiu co fin de promover a declaración da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. Pues foi un poco la idea de intentar juntar lo que era el tema de la petición de patrimonio de humanidad, que está muy unida pues, a lo que es el tema del vino y de, y de las riberas como tal, de, tanto del Vivey como del Sil y, de, y del Miño. O Centro do Viño de Monforte acolleu a entrega de distinción sus mellores caldos seleccionados a finais de novembro. Pois pues lo que nos tocaba a nosotros pues era una cata hecha exclusivamente por, por técnicos, o sea, los técnicos que elaboran esos vinos más miembros de la Asociación, de la asociación Gallega. Os vinos de Regina Viarum e Don Bernardino acapararon a maioría de premios. Validamos un poquinho os premios do, do, ano pasado, este ano incluso eh, temos algún premio algún premio máis, Gran Patrimonio, Patrimonio daqui da Ribeira Sacra. O secreto non hai secreto ningún, o secreto de traballo, porlle moito amor, moito cariño, e intentar facer ben as cousas, pero sobre todo ter ben un concepto claro do, do viño, do viño que un cre que o mercado demanda e tratar de sacar o maior potencial eh, na adega e, bueno, pues, ter as mellores uvas e os mellores técnicos tamén, por suposto, no logo Pablo eh, que leva moitos anos facendo ben as cousas Levamos varios eh, premios de gran patrimonio é un patrimonio tamén e, bueno, considero que é unha cata importante porque as mostras se collen no mercado e quizás sea a realidade eh, que é mellor para medir un viño, non? No acto puxose de manifesto o compromiso que Concello e Deputación manteñen coa Ribeira Sacra. Para poner en valor a produción da Ribeira Sacra, neste caso dos viños, e participar dunha maneira efectiva eh, no desenvolvemento da que será este ano a Asamblea da Asociación de Cidades e Pequenas Vilas Produtoras de Viño Acevin. Findeiro día 2 saberemos xa que vila ou que cidade vai ser a elexida. Queremos que apostamos por Monforte como maneira de poñer un, un escaparate máis para a Ribeira Sacra e para a declaración tamén de patrimonio da humanidade Con esta boa nova, e o Posado dos Gañadores rematou a cata dos viños do 2014 coa vista posta na nova colleita.